Ai, rianxo, pájaro pinto, a ganancia do peixe xa se vai indo, rianxo, xa se marchou. Ai, rianxo, quen a levou. Levo xa 3 anos na Asociación Cultural Recreativa dos Tilos dando clases de pandeireta. Un grupo de mulleres que cada ano medra, cada ano pois somos máis, cunha ilusión que desborda. De feito, cada vez que chego os mércores a ensaiar, pois sorpréndome, non, da capacidade de superación, de a vontade, non, e a ansia que teñen estas mulleres, estas mozas, como chamo eu, as miñas mozas, por vir a aprender. Que facemos nas clases de pandeireta? Tocamos e cantamos, das algo de técnica, tanto percusión como vocal, a un nivel que elas admiten, que elas poden integrar, sobre todo para que lles sirva a nivel persoal, para que medren, para que se sintan realizadas, para que elas vexan que poden facer algo útil coas súas mans e co instrumento que todos levamos sempre, que é a voz, e logo pois tamén poden aplicalo en celebracións, en festas, cando queiran, que se recurra a elas, non? As Repénicas son un grupo de pandeireteiras que pertencen ao Club dos Maiores dos Tilos, un grupo de persoas de máis de 60 anos que se reúnen todas as semanas para pasar un tempo xuntos e realizar diferentes actividades. Nos o que queremos é que cada día haxa un proxecto diferente e que quen queira se una a él. Temos un total de 25 persoas maiores e o que temos en distintas actividades segundo o día da semana, levado por voluntariado e profesionais. E o que queremos é ter como un seguimento en canto a motricidade, memoria, motricidade fina. Eu ocupame un pouquiño da creatividade e do sistema físico. Entonces, na creatividade traballamos con manualidades, este curso orientadas principalmente na labor de reciclaxe. Ao longo do curso o que traballamos son distintos materiais con diferentes texturas para que elas podan desarrollar tamén esa creatividade da que falamos, non? Traballamos co color a través da pintura, da area, facendo distintas composicións tamén. Ahora temos en proxecto facer un reloxo cun tapacubos dun coche, todo así para que vos fagades unha idea. Ao final, todas elas van encamiñadas á memoria, non? Porque hai que recordar as cancións, por exemplo. O mesmo pasa con gimnasia, tes que recordar os exercicios. O mesmo te pasa con manualidades, que era o que estaba facendo, como facía, para coquero. Grazas ás actividades que ofrece a Asociación Recreativa e Cultural dos Tilos ás persoas maiores, estas poden seguir activas e facer das tardes unha xornada divertida, onde aprender, ensinar en grupo, disfrutar de momentos divertidos e amosar a súa vitalidade. É un colectivo que tenden moitas delas a súa idade, entonces é unha forma de compartir un espacio, de familiarizarse con outra xente, de compartir experiencias e ao mesmo tempo, pois eso, tamén se desarrolla a memoria, porque, bueno, vamos xogando con distintos elementos, entonces todo isto o que fai é energetizar moito máis a estas persoas que normalmente pois carecen deste tipo de actividades. Tamén para o Centro dos Tilos é importante pois saber que se está formando a mulleres nunha materia musical que elas poden desenvolver non só aquí nas clases, como sabemos a nosa música pois esténdese a case todos os usos da vida cotiá. Porque facer partícipes da vida social ás persoas maiores é outro dos obxectivos que persegue a Asociación dos Tilos. Elas ven que o que están facendo que vale, que ten unha utilidade e iso tamén para elas, para min e para os centros tamén é importante. De feito, pois xa digo, cada vez que nos chaman para actuar, pois é un motivo de máis ensaios, de preparación, de unirnos máis, non? Cada actuación pois é un pasiño máis no que é a cohesión do grupo.
grupo dos maiores está formado por persoas de máis de 60 anos que cada semana amosan enerxía, entusiasmo e compañeirismo. Realizan diversas actividades como manualidades, obradoiros de memoria, xadrez, informática, pandeireta ou ximnasia, e de cando en vez organizan actividades extraordinarias como excursións ou rutas de sendeirismo. Xa veres que temos uns grupos moi activos, ainda que a media de idade é bastante elevada, participan en todas as actividades con moito interés. A Asociación Recreativa e Cultural dos Tilos é unha entidade sen ánimo de lucro que se centra na animación sociocultural e na intervención comunitaria, ofertando distintas actividades e servizos a persoas de todas as idades. E sempre traballan cunha premisa fundamental, tratar de conciliar a vida laboral, familiar e persoal dos seus usuarios. Dentro dese gran proxecto que é o da conciliación, temos pequenos proxectos como primeiros pasos de 0 a 3, aula de xogos de 3 a 7, piratas de 8 a 12, juvenil, logo hai unha serie de actividades para toda a poboación en xeral, todo aquilo que demande a ciudadanía. E logo está a programación da xente maior, non? E grazas a todos estes programas, a asociación convértese nun punto de encontro entre distintas xeracións, onde os maiores teñen a oportunidade de relacionarse non só cos seus iguais, senón tamén con mozos e nenos que tamén acoden aos tilos. Ademais, creo que dos grandes logros que temos, non? Porque a veces acabase separando como por guetos. A infancia a un lado, xuventude a outro, maiores a outro, e nós é un convivir todos xuntos. E de feito facemos distintos talleres cos rapaces e rapazas e a xente maior, non? Fan xogos populares, ou fanlle contacontos, cancións populares. Entón, para nós creemos que iso é tremendamente enriquecedor, porque conviven coa xente maior. A socialización e a integración dos maiores na vida da asociación son obxectivos que o Club dos Maiores está a lograr con creces, facendo destas actividades un espazo de convivencia. Tardamos moito en conseguir ese grupo porque esta é unha urbanización nova. A xente maior que veu para aquí eran os nosos pais. Entón, claro, cada un viña de un curruncho de Galicia ou mesmo de España. Eu creo que hoxe sí xa conseguimos ese grupo homoxéneo. Entón, creo que é iso de vir xa a ver as túas amigas, de vir a compartir unha tarde co teu grupo. Eu creo que iso foi o logro máis importante que tivemos nos aquí coa xente maior, ademais. É unha resposta increíble. Desde o primeiro día que cheguei a clase, que eran 2 persoas, esas 2 persoas enchían a clase por 20. E tanto enchían a clase que esas persoas foron reclamando a máis. Foron buscando, foron o boca a boca funcionando, transmitironlle o bonito que era e o ben que se pasaban nas clases, o tanto se aprendía. A nivel profesional, a min como profesora de canto e música tradicional, supónme unha gratitude inmensa, porque ves que estás impartindo coñecemento, son as persoas que están moi por riba da música, non? Que agradecen a actividade e, sobre todo, me parece tamén moi importante, moi oportuno que desde o centro se oferte unha actividade como esta, non? Porque elas se sinten realmente moi a gusto.